Cumplirse de facto, como quien di, 3 años de gobierno do señor Núñez Feijóo, do Partido Popular, y dende logo o Bloque Nacionalista Galego, pues quiere hacer una valoración política de estos 3 años de mandato do señor Núñez Feijóo, ¿no? Yo creo que estamos diante de un gobierno do Partido Popular que só pode ser calificado, como califica o BNG, o peor goberno da historia de Galiza. E ademais un goberno que se lleve absolutamente agotado, acorralado, incapaz xa, e basta ver os debates parlamentarios, pois para xustificar as súas propias actuacións, e xa incapaz de xustificálo, non? É un goberno que durante moitos anos utilizou un mantra, o mantra da austeridade, como había para resolver os problemas do noso país, pero a ese traxe da austeridade é evidente que se lle abren as costuras por todos os lados e aparece claramente a realidade dunha política equivocada, fracasada, sin pulso, sin vontade alguna de resolver os problemas que ten este país. Digo isto que decía que é o peor goberno da historia de Galiza e ademais convén suliñar que incumpliu todas as promesas coas que se presentou as pasadas eleccións galegas, non? Efectivamente, antes das eleccións galegas o señor Núñez Feijóo presentou un contrato por Galiza, non? Un contrato por Galiza que asinou públicamente, en fin, para comprometerse, basicamente decía en aquela altura para resolver os problemas da crise económica, decía que chegou o momento de demostrar que hai outra forma de facer política para superar a tormenta do paro, e poñía, dende logo, como primeiro punto a resolver polo goberno do señor Feijóo, o emprego. Combatiría o emprego como máxima prioridade do goberno. Creación de emprego sería o norte, e en segundo lugar establecía unha estrategia económica que a estas alturas se ve que aplicou xustamente en sentido contrario. Decía o señor Núñez Feijóo en aquel contrato con Galiza que ia loitar contra a crise apostando polos nosos sectores productivos. Polos nosos sectores productivos, cun plan estratégico a desenvolver, en fin, por un goberno unido, coordinado e que soubera establecer as prioridades. Bueno, 3 anos despois deste contrato con Galiza non queda absolutamente nada, absolutamente nada. A situación no noso país, co señor Núñez Feijóo, co goberno do señor Feijóo, empeorou. E eu xa sei que se pode atribuir ese empeoramento en parte á situación xeral que se atravesa, pois vamos a decir, a nivel europeo, mundial ou estatal, pero tamén en boa parte pola deixación de funcións do goberno do señor Núñez Feijóo e pola toma de decisións que as tomou equivocadas en sentido contrario ás necesidades que tiña este país. Así, nos atopamos datos objetivos, o incremento do paro, dende logo, é moi notable, o paro registrado pasou de 211.000 parados e paradas no 2009 a 271.000 a estas alturas, con un matiz, é que se incrementa ese paro no noso país por riba da media estatal, non? Por riba da media estatal, con unha especial incidencia no paro xuvenil e un paro, volvo a decir, disimulado pola emigración deste país que sigue acontecendo por miles, non? Galiza encabeza tamén o número de eres no Estado, a produción industrial no noso país cae moi por riba da media estatal, o sector naval, bueno, todos sabemos en que situación está, na comarca de Vigo perdeu máis de 7.500 empregos directos, na de Ferrol 5.000, o sector lácteo en 3 anos pecháronse no noso país 2.500 explotacións, os precios do leite polo chan, e de logo xa digo, co abandono político do Partido Popular,
abandono político do sector lácteo, que eu creo que tivo xa o seu reflexo definitivo ou a súa constatación dese abandono na supresión da Consellería de Medio Rural integrándoa na do mar, non? Un goberno inerte frente á bancarización da Caixa, que tomou decisións políticas como a que fai referencia á paralización dun concurso eólico do anterior goberno absolutamente legal, según dictaminaron os tribunais, e que hoxe ten como consecuencia que ese concurso eólico este paralizado e, dende logo, con dificultades para poder poñelo en marcha. E, en esencia, o único proxecto estrela que lle quedaba o goberno do señor Feijóo para crear emprego, bueno, pois está feito fosfatina por decisións equivocadas do señor Núñez Feijóo. E, polo demais, pois o que xa sabemos, recortes nos dereitos dos funcionarios, na sanidade, no ensino, nos servicios sociais, e eso sí, aumentando a débeda pública do noso país, ao mesmo tempo, porque pasou esa débeda de 3.232 millóns de euros no ano 2009 a 6.923 na actualidade, non? Ben, esta é a realidade dun goberno que practica a pasividade, a política de brazos caídos. E eu quero referirme a unha cuestión que exemplifica o que estou a decir. O señor Núñez Feijóo, a quen vemos, dende logo, con moita frecuencia, en actos por todo o Estado, en actos do Partido Popular, eu só recordo unha visita, digamos, de tipo institucional, en fin, para conseguir algo, que foi a visita ao Papa. A partir desde aí, eu non lle recordo que dedique ningún tempo a ter unha posición activa para defender o noso país, sexa en Bruselas, sexa en Madrid, para reivindicar, para negociar, para poñer en riba da mesa os problemas deste país. Eu só o vexo, eso sí, congreso tras congreso do Partido Popular polo Estado adiante. Eu a veces, en fin, recordo aún, ¿no?, algunhas cuestións, ¿no?, porque Fraga, efectivamente, hombre, é un home que eu non vou a defender, verdad, a súa defensa deste país, porque non o farei, pero facía o paripé, ¿no? Cada vez que tomaba posesión, se plantaba cun dossier, ¿no?, nos ministerios, eso sí, nunha mañá despachaba todos os ministerios, poñíalles un dossier, logo non volvía a acordarse, pero bueno, disimulaba, hombre, disimulaba, ¿no? O señor Núñez Feijóo, ni eso. Ni demandar solucións, ni demandar máis autogoberno, nin usar e defender as competencias propias. Por lo tanto, home, nun día como hoxe, cabría preguntarlle ao señor Núñez Feijóo si vai a ter unha entrevista co señor Rajoy, si vai a exixir ao señor Rajoy, por exemplo, solucións para o naval, en consonancia co aprobado onte no Parlamento Galego. A iniciativa, por certo, máis unha vez do Bloque Nacionalista Galego. Irá o señor Núñez Feijóo a petar en Madrid exixindo solucións para o sector naval? É unha pregunta que debería contestar. E o mesmo frente a situacións agobiantes, angustiantes, que está pasando moita xente neste país. E me vou a referir á estafa que están a sufrir miles de aforradores galegos cas chamadas participacións preferentes. Vai a facer algún movimento, verdad, para defender os intereses desta xente? Estafa. Por que é unha estafa a que están sufrindo estas persoas? Estafa que fixeron, dende logo, os responsables no seu momento das Caixas, tamén os directivos da Banco de España que o permitiron, e, dende logo, unha Comisión Nacional do Mercado de Valores que non pode limitarse, como no caso tamén do Ruiz Mateos, etc., a advertir non se sabe que cunha letra pequena. Non é de recibo que manteñan a xente nun corralito, porque iso, teño que decir, é violencia. Violencia contra as persoas. Violencia de guante blanco, pero violencia. E o señor Núñez Feijóo, como presidente da Xunta, tampouco pode pasar olímpicamente, xa digo, da situación agobiante, angustiosa, pola que están a pasar, pois, miles e miles de aforradores galegos, non? Por lo tanto, é necesario un cambio de rumbo, cambio de rumbo. Por esta vía que nos pon en riba o señor Feijóo, o futuro do noso país,
pois efectivamente é negro, non? É necesario defender o autogoverno, a soberanía, a capacidade de decisión frente a Bruselas e Madrid. É necesario impulsar, defender, pular por outra política económica ao servicio da xente, pola reforma fiscal, para que quen ten cartos de verdad aporte horario público e así poder manter o gasto público. Dende logo, polo dereito a producir. É que temos dereito a ter un sector lácteo mínimamente, en fin, importante, un sector naval ou un sector eólico a través dos cuales poder xerar emprego. Pero como se vai a xerar emprego se nos destruyen coa pasividade, por suposto, do goberno de Feijóo todos os sectores productivos? Dende logo, habrá que camiñar pola vía dos dereitos laborais e sociais, e hoxe volvemos a insistir, dende logo, oposición frontal a esta reforma laboral impulsada polo Partido Popular e que da cual xa estamos vendo as primeiras consecuencias, o despido de traballadores aproveitando, dende logo, esta reforma, esta contrarreforma. Unha reforma que non só vai perxudicar aos traballadores e traballadoras, que sí, naturalmente que sí, pero que conllevará baixa de salarios, entre outras cuestións. E iso vai a ser negativo para pemes e autónomos, porque baixará o consumo. Pemes e autónomos non atoparán solución aos problemas que teñen vía propostas do Partido Popular, vía reforma laboral. Atoparán solución se se aumenta o consumo e se hai crédito. Crédito que ten que vir definitivamente xa da banca pública, da banca pública galega. Non hai outra solución. Hoxe volveu, onte volveu a prestar o Banco Central Europeo non sei que millonada de euros á banca privada ao 1% para que a banca privada siga facendo exactamente o mesmo, comprando débeda, comprando tal os estados ou tres. Bueno, hoxe había unha noticia que queren comprarlle a débeda aos concellos o 5%. Non é de recibo, as cousas non poden seguir por esta vía. Polo tanto, se mire como se mire, a conclusión é que 3 anos de goberno do Partido Popular son 3 anos perdidos para Galiza. E insisto que é urxente cambiar o rumbo trazado por ese capital financiero sin alma, sin corazón, que só busca naturalmente o beneficio, efectivizado a nivel europeo pola emperatriz Merkel e, dende logo, seguido mansa e acríticamente polo señor Rajoy ou polo señor Feijóo. En ese cambio de rumbo vainos a vida como sociedade, vainos a vida. E, dende logo, o Bloque Nacionalista Galego seguirá esforzándose en conseguir ese cambio de rumbo, en explicar aos galegos e as galegas o que decía antes, vainos a vida en cambiar o rumbo. Desde logo, se queremos unha Galiza mínimamente xusta, mínimamente digna, onde polo menos poidamos vivir e traballar cunha certa dignidade.